eu non entendía como un médico traballa 3 días de mañán e 2 días de tarde. E os outros días da mañán, quen os cubre, non? Porque eu, por exemplo, pido un médico pola mañán porque para conciliar co meu traballo. Outra xente pide pola tarde para conciliar co seu traballo. Escolles un médico, antes era así, non? Que tiñas que ir pola tarde. Ahora non. Ahora parece que se está arreglando, pero antes non sei como está o tema. Por exemplo, ti pides unha cita e se che sale para dentro de 20 días, pero resulta que te sale pola mañán, ese día, entón non podes ir, tens que rechazala porque o teu traballo non podes perder para ir a unha cita dun médico de familia, non? Entón, eso para mí tampouco funcionaba. Entón, bueno, aquí hai que arreglar moitas cousas. E bueno, pois nada, decir un pouco do mismo, non? Que temos que seguir na loita, porque que están privatizando todo é un feito máis que claro, que levan moitísimo tempo, e parece ser, pois, bueno, viñamos con un pouco de tardanza para empezar a loita, porque hai cousas que ahora mismo xa están complicadas de arranxar, pero bueno, trataremos de seguir a ver se nos fan algo de caso. Bueno, eu non vos vou a decir máis nada, agora paso vos con Conchita, que está máis enterada do tema. A ver, quería dicir que a privatización vai a pasos axiantados. Sabemos, por exemplo, o caso de Povisa, que, bueno, a nos non nos afecta, pero afecta a toda a sanidade. Povisa vai hai anos que está dando pérdidas. Tantas pérdidas dá que só vive a conta da Seguridade Social. Bueno, pois este ano vai ser moita xente de Povisa para pero o máis grave de todo, hai dous cousas que son moi graves, pero unha delas é que no verán, cando Galicia, ou polo menos, eu xa non digo Galicia interior, pero sí digo Galicia de costa, é cando ten máis xente. Bueno, pois están reducindo, ano tras ano, camas. Eso quer dicir que se necesitamos, eu xa non digo os que veñen de fora, pero os que estamos aquí todo o ano, se necesitamos unha cama de hospitalización, non a vamos a ter. Eso que quede ben claro. Por qué? Porque non están dispostos a pagar. Entonces, que fan? En ese momento, en vez de mandarnos a Seguridade Social, mándanos a Quirón. Entonces, sempre sabemos, e temos lo que saber así de claro, Quirón non vai a perder cartos. En directo 3 minutos y fans. Cambiar de cámara. Botón. Cambiar de cámara. Igual, o policlínico igual, e eso vai a encarecer a sanidade. Ben, que é o que fan? O primeiro que fan é, está moi ben organizado, teñen moi ben preparado, un sistema que é público, que empezan a sacarlle cartos, entonces chega un momento en que eso non é rentable, non é eficiente. E como non é eficiente, entonces empecemos a meterle privado, e metemos cartos á privada. E a privada é a que vai a solucionar o público. E o público iremos a beneficiarse. Non nos vai a quedar máis remedio. Por lo tanto, eu creo que o que facemos aquí é un graniño de area con todos os granos de area que se están facendo en moitos povos. Entendedes? Isto temos que telo ben clarísimo. Vamos a levar tempo. Xa sabemos que nos vai a levar tempo. Porque eles están esperando que nos cansemos. E o problema non é da sanidade pública, o problema nin dos médicos, nin das enfermeras, nin de material. O problema é da administración e do egoísmo de moitas persoas que queren facer da sanidade un negocio. E non estamos dispostos a facer da sanidade un negocio. Mirade, xa hai casos particulares, xa hai casos anteriores. Na educación fixeron un negocio. Na educación, que eu conozco ben ese sistema, fixeron un negocio en mans da Iglesia.
E a Iglesia é a que manda hoxe en día na educación. Pois agora o que queren facer é da sanidade. Eu só digo unha cosa, que a manifestación que vamos a ter o día 28, además de ir nós que consigamos ou convenzamos a xente para que podamos facer unha manifestación digna e unha manifestación en donde se nos note a nosa rabia de que realmente o que queremos non estamos pedindo nada, estamos exigindo o noso. Porque eles creen que nós somos siervos, non somos nin súditos, somos ciudadanos que estamos en que realmente nos corresponde unha sanidade pública e digna. Hasta o día 28 para poder mandar. Tamén habemos de avisarnos, xa estamos avisados os de Ribeira e o Raquiño para que nos boten unha mano. E cantos máis sexamos, pois moitísimo mellor. Eso é o que sí tenemos que ter ben claro, que nadie nos convence, que nadie nos convence que a sanidade privada é mellor. A sanidade privada non é mellor. Aquí o que realmente vale é a sanidade pública para nós, para os nosos pais, para as nosas familias, para os fillos que virán e para as generaciones próximas. Eso é o que realmente necesitamos, unha sanidade pública que é a envidia de toda Europa. E xa non digo de Estados Unidos. Vale? Pois eso é o que os quería decir. Que tiñamos, a ver se conseguimos unha manifestación para o día 28 boa e con ganas de gritar, de chillar e con rabia. Porque necesitamos ter esa rabia para salir para adiante. Temos que ter moita paciencia. Pero eu creo que podemos conseguir contento. Vale? Que o importante é que se nós temamos a pedir unha consulta e esa consulta tarda 15 días, ainda que só sean 15 días, facer unha reclamación. Moitas veces dicimos, non vale para nada, vale, porque unha máis outra, vale. Se nós nos dimos, vamos a ver, eu personalmente, se me teño que operar e me din que con a página digo, ¿por qué me correspondería? No, eu quero ir a Seguridade Social. Entonces, para eso facer unha reclamación á valedora do povo. As reclamaciones son moi importantes e faille daño, faille realmente daño. Entón, non nos costa ningún problema salir do centro, facer unha reclamación en a atención ¿cómo se llama? Non sei se mandan a valedor do povo. Eso sí que é moi importante. Por favor, eu sei que son consciente, creo que queremos todos ser operados en centros públicos. Os privados que se busquen la vida, que é o que teñen que facer. Porque se isto, Esperanza, estuveran sin a Seguridade Social, non teñan clientes, polo menos quitámoslle a fonte de onde teñen eses os ingresos. Por qué? Porque queremos seguridade con sanidade pública. Isto é, para mí, clarísimo. A sanidade, mirad, tienes a Esperanza, non hai un médico de Barcelona, non hai unha UCI. Mientras que si estades nun centro de salud grande, hai unha UCI, hai médicos, diversos médicos, estamos moito mellor atendidos, porque tanto un como outro, cando teñen problemas, mandan ao paciente ao clínico. Pois antes de que me manden a mí, vou eu primeiro ao clínico. Non teño por que estar, porque eles despois cobran o doble a Seguridade Social. E a Seguridade Social pago a eu. Por lo tanto, como a pago eu, quero que se invista donde eu quero, e non precisamente nos privados. Se non, non tudo. Vale? Bueno, moitas gracias.
No nos mires, únete. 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 No nos mires. Mirade, só unha cousa, daqui a manifestación do día 28 quedan 2 semanas, non? En estas 2 semanas queríamos facer unha serie de traballos, de repartir panfletiños, de ir por, bueno, que faláramos na asamblea, non? Ir por os bares, comercios e todo isto. Así no día a día da plataforma aquí na Pobra somos 5 persoas. Entón, se hai alguén que xa botarnos unha man nestes 15 días para facer ese reparto, os buzoneos de panfletos e falar con tal, pois que veña ahora por aquí, e ainda que sea, pois que diga, eu un martes pola tarde podo, un tal cual, pois será benvido, porque para facer eses traballos, ao final, se somos máis de 5 estes 15 días de traballo para preparar ben esa actuación e que funcione ben, pois bueno, que veña por aquí a falar con nós, vale? Muchas gracias. Sanidade, pública, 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 sanidade, pública. Te damos la bienvenida al chat edit. Mostrar menú, crear un Word, habilitar reto, efectos, micrófono activado, cambiar de top fans, 0 usuarios, 0 me gusta. En directo 12 minutos 42 segundos. Finalizar, botón. En directo 12 minutos 48 segundos. Finalizar, botón. En directo, finalizar, botón. Finalizar emisión, la emisión, cancelar, finalizar.